Para traballar con Tinkercad co alumnado, debemos rexistrarnos como profesorado. Para iso, prememos aquí. Los profesores empiezan aquí. Certificamos que somos educadores e agora xa podemos ou ben facer unha nova sesión ou ben iniciarnos, por exemplo, con Google. Como agora estamos rexistrados como profesores, vainos aparecer aquí as clases e imos ver aquelas clases que teñamos creadas. Imos crear unha clase nova, por exemplo, primeiro B. Podemos, se queremos, dar datos de para que curso estamos creando e para que materia estamos traballando. E unha vez que temos creada a clase, temos que ir a esa clase e engadir estudantes. A mellor forma de engadir estudantes sen ter que ter problemas coa protección de datos é pegar unha lista de estudantes con nomes non significativos. Por exemplo, estudante 1, estudante 2, hai que poñer un en cada liña, estudante 3, estudante 4, e así sucesivamente creamos un nome de estudante para cada alumno, pero relacionado co seu nome de lista e nunca cos seus nomes reais. Desta maneira podemos protexer o alumnado. Unha vez que o alumno ten creado o seu material aquí, aparecerá iluminado para que podamos consultalo. Imos ver como compartimos agora este alias cos nosos estudantes. Para iso prememos aquí en compartir vínculo de clase. Estas instruccións son as que temos que copiar para que o noso alumnado sexa quen de entrar. Nesas contas, ímolo ver mediante este exemplo que teño aquí. Collo esta ligazón e a copio e pego na miña aula virtual que comparto co alumnado. Cando o alumnado prema na ligazón da aula virtual, o que vai pasar é que se lle sae esta fiestra. Entón ten que unirse co apodo, non co seu nome de correo electrónico. Hai que enfatizar e deixarlle moi claro ao alumnado que ten que unirse co apodo. E este ten que ser o alias que lle indica o seu profe. Por exemplo, se o apodo é estudiante 1, xa pode entrar nesa conta e xa pode crear os deseños que desexe. Facemos un pequeno deseño de mostra, creamos un primeiro deseño rápido e poñémoslle nome proba. E agora imos ver como aparece este deseño na conta do profesor. Se agora volvemos á miña clase, a clase de primeiro B vemos que xa hai un estudante que xa fixo o traballo. E vemos o seu traballo de proba e podemos modificalo ou avalialo.